Presidente Juncker, que é un experto, ¿no?, en, como decimos, na iniciativa manobrerismo fiscal e financiero, tal como demostra o escándalo LuxLeaks, pois que é unha persoa, ademais, que quere converter, como anunciamos aquí, a contía recoñecida como constitutiva do fondo, de 315.000 millóns en tres anos, non compensa, dicimos nós, a perda de 500.000 millóns de euros desde 2007. É dicir, o plan Juncker xa nace cunha perspectiva bastante reducida con respecto aos miles de millóns que se perderon en investimento na Unión Europea, que foi unha caída do 15% desde 2007, non? Ben, tivemos ocasión de consultar con tranquilidade o documento da propia Comisión Europea, o documento en que se base chamado Plan Juncker, ¿no?, onde se di que dos 16.000 millóns de euros acadaríanse os 235.000 millóns de euros en investimentos privados a longo prazo, e dos 5.000 millóns de euros chegaríanse os 75.000 millóns de euros para pequenas e medianas empresas. E, claro, cando un se para a pensar e dicir que un euro público se convertiría en 15 euros de investimento privado na economía real. Nos xa o dixemos, cando foi a iniciativa do Partido Socialista no Pleno, consideramos que a contía de diñeiro público dedicada ao plan é ridícula e irrisoria. E o que non se pode esperar, desde logo, é que aconteza a maxia. A maxia non existe. E nos entendemos que eso é unha profecía numérica, dicir que dun euro público vaise converter en 15 euros de investimento privado. Porque nos preguntámonos, e o facemos así de forma sincera, é dicir, para que unha empresa privada invista ten que ver beneficio. Ten que ver, lóxicamente, beneficio, porque senón non decide apoiar un determinado proxecto. Por tanto, quen vai decidir os proxectos en que se vai investir o diñeiro privado? Quen o decide? Cales van a ser os sectores priorizados? Os que dan máis lucro e beneficio ao sector privado, ou os que deberán dar máis rendibilidade e productividade ao sector social? Esas son as dúbidas que existen, sobre todo cando estamos nesa estrategia Europa 2020, que xa falamos dos cinco indicadores e que ningún deles se vai conseguir, porque non se implementaron instrumentos e medidas encamiñados cara a súa consecución, debido a esas políticas que nos denominamos austericidas e que, lóxicamente, non poden afrontar a realidade europea. Nos, polo tanto, cando presentamos esta iniciativa, o facíamos tamén porque o Goberno do Estado español decíase que mandaran peticións nun folio, nun único folio daquela, para 60 proxectos identificados, 29 para transporte, liñas ferroviarias de alta velocidade, como non, conexións por estradas, como non, renovación de estacións, 17 para o sector de tecnoloxías da información, acceso a internet de alta velocidade fundamentalmente, 12 para enerxía e 2 para medio ambiente. E por iso nos preocupábamos moito cando registramos esta iniciativa, que foi hai 6 meses, saber, e dicir, lóxicamente sabemos que no prazo inmediato non vai ser, pero sí que nos gustaría ter que o Parlamento de Galicia tivésemos toda a documentación justificativa dos proxectos solicitados por Galicia ao Estado español a cargo do chamado Fondo Europeo de Investimentos Estratégicos, criterios para a súa selección, desenvolvemento e cronoloxía da aplicación, que axentes están implicados, contías económicas que se van a investir, beneficios en materia de emprego, beneficios sociais e medioambientais para Galicia, os famosos impactos que eu solicitaba na comparecencia anterior, porque necesitamos saber deses 60 proxectos que se afirma remitiu o Estado español á Comisión Europea, pois nos gustaría saber cantos se corresponden con Galicia, cantos teñen que ver con Galicia,
¿Cantos van a beneficiar a sociedade galega? Eu creo que nos merecemos esa resposta afirmativa e ter os proxectos cuantificados e ben clarificados. Por iso non me vou estender moito máis, porque disto xa falamos no plenario, falamos en dúas ou tres ocasións, pero o que nos gustaría saber é se finalmente pois se nos van entregar o detalle destes proxectos que supostamente convertirían un euro público en 15 de investimento privado, en que sectores o presidente Núñez Feijóo ten pensado que podemos participar dentro do plan Juncker e que beneficios vai ter para a poboación galega. Nos entendemos que sería vos saber, polo menos, cantos, en que sectores, señora voceira do Partido Popular, que supoño que será vostede a que fale. Entón, nos necesitamos, lóxicamente, sabelo, para non andar precisamente a procura nos medios dixitais de algún PDF como filtrala ou algo así que se nos precisamente nos dea algunha pista, porque desde o carácter público da transparencia, famosa transparencia que se usa para determinados aspectos, pois... Ah, claro. Pois necesitaríamos saber, con esa transparencia que vostedes fan gala cando interesa, saber efectivamente cantos deses proxectos van mudar a filosofía productiva, cantos deses proxectos van permitir incidir neses obxectivos que eran tan importantes para a Estrategia Europa 2020, emprego, I+D, cambio climático e sostibilidade enerxética, educación e loitar contra a pobreza e a exclusión social. Nos desexámoslo saber e poderemos, entón, despois no turno, no seguinte turno, pois saudar e aplaudir a xestión do Partido Popular neste respecto do Executivo Galego ou non. Volver a insistir en que se nos dea algo que por transparencia deberá estar xa en mans de todos os grupos de oposición desde hai tempo.